Boas. Pregunta. Xurxo, algún truco ou consello para evitar o pánico escénico? Non teño. Eu sufro pánico escénico. Inda que non o pareza. Son moi introvertido, inda que non o pareza. E por moi ben que teña ensaiado unha peza, cando teño que subir o palco e enfrentar un público, os primeiros momentos o paso moi mal. O corpo está atenazado, non o podo evitar, é dicir, é algo que levo feito de miles de maneiras e eu non o consigo evitar. É rara que nunha actuación miña, nas primeiras pezas non meta zoca e non fallo, estou tenso. Logo, a partir da segunda peza, da terceira, empeza a estar tranquilo, me agarro o instrumento e o levo millor. Pero as primeiras pezas o paso moi mal. Non vos podo dar un consello porque non o teño, non o atopei en min. Traballo moitísimo, cando teño que tocar unha peza, o mellor me dice, mira, que tal día hai que tocar a muñeira chantada, e entón ensaio a muñeira chantada a diario, a preparo, sale ben, apuro, a toco moi rápido para afianzala, a toco lento, pero chego ao intro e estou moi nervioso, os nervios empezan a encollernos e a trincarnos os dedos e nos joden, non podo aconsellar. O que si podo facer é agasallarvos un tempo, un pouco do meu tempo, e vou tocar a mesma peza que toquei onte nunha presentación e falleina. Ten 3 partes, fixen a primeira ben, fixen a segunda ben, logo na primeira empecé a atenazarme e fixena mal, e logo remateina ben, pero é raro que na primeira peza non meta zoca. Bueno, teño a gaita tal como estaba onte, é dicir, está sen afinar, vou na afinar un pouquiño, pois estará un pouco fría, e vou tocar a mesma peza de onte. Hoxe non sinto nervio, non estou atenazado, porque, hostia, toma polo saco, porque non teño público. Si estades vos aí, pero estou na miña casa, estou tranquilo e non estou atenazado. Pode sair, pode non sair, pero vou probar. Fría. Frío. Estou quentando un pouquiño a copa do punteiro e me vai a subir un pouquiño o do.
Non tive ningún tipo de problema. Onte falleina. Por qué? Precisamente por ese pánico escénico. É inevitable. Vai na persoa e a min en 45 anos que levo tocando a gaita sempre me pasou. Como teña que tocar solo, pois me atenaza ao principio un pouquiño e, por exemplo, en esta peza me bloquea esta pinta, empeza a doer os dedos por aquí e me bloquea. Teño unha forma de máis ou menos arranxalo, e é que cando toco con un grupo meu, suelo empezar con pezas moi sinxeliñas, tranquilas, para empezar a controlar a afinación da gaita, ese pequeno desfase que vai collendo o instrumento nas primeiras pezas, para afianzarme ao público, sobre todo a xente, non? Empezo a controlar o público e tal, empezo a tranquilizarme, e entón a raíz da segunda peza ou da terceira, mellor complícome un pouquiño máis. Nunca se me ocurriría empezar a tocar con esta peza, nunca, porque seguro que me sale mal. Entón, o que intento é iso, no repertorio, adecuar o repertorio para empezar senxeliño, as primeiras pezas, e logo xa me deixo ir, xa me collo no escenario e xa está. Pero ese primeiro intre, para min, é moi tenso, moi estresante. Todo, subir ao palco, enfrentarme ao público, que a gaita este ben, que me fai sentir moi nervioso. Hai xente que o consigue, parabéns para eles, pero eu non o din conseguido en todo este tempo e tampouco me preocupa, sei que son así e o que fago é organizarme para intentar que nunha actuación pois non a pifie. En fin, si tendes pánico escénico, paciencia e intentar eso, adecuar o repertorio para tocar un pouquiño, empezar tocando as cousas máis suaves, máis tranquilas e donde poidamos ter o control de todo. Non teño solución para todo. Veña, aperta.